No 2022 eu coñecín ao Paulo Fernández, que me pediu que lese o seu libro. Eu lino, xuntámonos un pouco a comentalo, adicoume o libro, e cadraba que eu tiña pendentes unhas lecturas duns libros de Galeano que mercara nese verán, pouco antes do verán. Puxeme a ler os libros, non é que me gustase especialmente Galeano, pero eu intereseime máis que na obra literaria na ética dele, e puxeme un pouco a investigar. Vin algún vídeo e cousas así. Non sei se está feo dicir que non me gustou especialmente, pero sí que me gustou, claro, a súa ética. Esa idea de ver como elixe unha persoa, non? Que acadou esa relevancia, da que eu sabía pouca cousa, máis que estivo exiliado e que efectivamente era un revolucionario do pensamento, lo. Eu ia atopando así esta cousa de que o Paulo Fernández, o que ele escribe, eu chameille filosofía en verso. É dicir, o que ele escribe é moi fondo e super coidado no verso. En Galeano atopaba tamén esa lírica, non? É dicir, ao final é filosofía, pero con esa lírica. Nesto que busquei cousas del, el mesmo dicía, non? Que non quería definir o que escribía, e topeime con un vídeo onde el dicía que non quería ser un intelectual, que non lle gustaba, usaba esa palabra sentipensante. Quedou aí porque eu tiña moitas cousas na vida que atender. Pero chegou o segundo poemario do Paulo, que tiven o privilexio de ler o manuscrito, que creo que ademais se produciu algo así moi potente entre ele e eu, non? De, uau, sí, ou seja, es quen de ler as emocións, non? Que había cando eu escribía. E aí pensei no de, claro, as emocións, é que o Paulo tamén ten ese equilibrio, a ver, é que é amigo meu, non? E aí sí que non podes separar a obra do autor, cando hai esa intimidade persoal, non? Pero é que ten ese equilibrio, non? Entre a emoción e o raciocinio. Isto que eu falo de o cerebro emocional tan potente e o cerebro racional controlando a crianza. E devolveu unha idea esta de sentir pensante, non? De sentir e pensar a partes iguais. En ese momento leo este tema de soberanía emocional e dixo, é que iso é a soberanía emocional. Pero todo o que li en artigos sobre isto eran como, é para ti, non? Lévao aí como a ser soberana, pero daquela maneira. Incluso se me conectaba mentalmente, porque eu en 2022 e 2023 pasei moito tempo soa. Conectábaseme co da República Independente da miña casa, non? Que se usou tanto do anuncio de Ikea, que era como... Eu pensaba que a República independente do meu cerebro, da miña mente, non? E conectaba todo isto. A filosofía en verso, a lírica e a ética de Galeano, ese sentipensante, a República Independente da miña casa, porque, a ver, pódese facer filosofía cun anuncio de Ikea. E eu chegaba a esta conclusión da República Independente da miña mente. Sí? E pensei moito en que esa soberanía hai que proclamala, non? Ti non podes ser soberana en segredo.
Dei desas tamén con un psicólogo que falaba moito da posibilidade que nos dá a rede de compartir, non? Os nosos procesos como inspiración para outras persoas. E ben, aí un pouco a idea dixo, vale, pois eu nalgún momento teño que dicirlle á xente que teñen que ser soberanas da súa mente independente. E si, esta idea, xa sobre todo dun ano para aquí, aínda que eu xa falara e xa me posicionara públicamente en moitas cousas, era como, sexa, hai que reivindicalo. Tes que reivindicar que esta es ti, non? Esta persoa que pensa e sinte, porque é humana. A soberanía emocional case como reivindicar o teu humano. E todo isto que eu dixo da vulnerabilidade, das dificultades, da dor, pero tamén da túa capacidade de celebrar a vida, de honrar a túa existencia, reclamando esa soberanía sobre a túa mente. E creo que facer isto é moi revolucionario. É dicir, frente a un sistema que nos quere isoladas, que nos quere caladas, que nos manipula, que nos quere inmaduras, para que sexamos sumisas, para que sexamos servís, productoras incansables, desde esa autoescravitude, coa idea errada de que nos realizamos e todo isto, que sexamos consumidoras incansables, desde esas falsas ideas, por exemplo, dos autocoidados, como, por exemplo, nas mulleres peor, que os autocoidados é como que ti, eu agora teña 47 anos e aparente 37, e os autocoidados pasan polo consumo e por outro tipo de autoescravitude, que a min me resta ese tempo para sentir e pensar e facerme unha auténtica soberana de min, en min, non? Para ser realmente libre e dona da miña vida. Dona da miña vida é dicir, dona do meu pensamento e do meu sentir. Eu creo, vexo, non? Unha sociedade moi chea de medo. Precisamente de medo a sentir e de medo, non sei se a pensar, porque eu non estou nas cabezas da xente, pero desde logo sí, de medo a reivindicar o seu pensamento. E logo, claro, empezas a pensar todas estas persoas, digo aquí Galeano porque entrou o sentipensante, pero todas estas persoas polas que todo o mundo sentimos admiración, non? Un Castelao, un Benedetti, un Pepe Mújica, nomeeinos por aquí noutros, un Mandela, todas esas persoas, non? Que sentían e pensaban, porque o pensamento, que dixo moitas veces, non? Todas estas persoas, a comprensión desde o intelectual está ao alcance de calquera. Quero dicir, non hai que ser unha persoa especialmente brillante para entender eses valores que tiñan e esas éticas de vida e admiralas. Pero sí que creo que ese medo a sentir, por un lado, a expresar o pensamento. Ese medo a sentir xa nos pon fora da liña esta de dicir eu tamén quero ser un ser humano diferente. A soberanía emocional podería ser un grande camiño para darlle ese significado á túa existencia. Isto que falo eu das relixións, incluso o traballo como relixión,
todas as espiritualidades, é dicir, poñerte en liña en algún activismo, entrar aí sen cuestionar nada. Isto faise porque o ser humano precisa darlle un significado á súa existencia. Bueno, pois esa soberanía emocional pode ser un grande camiño para darlle un sentido á túa existencia nunha sociedade individualista onde é máis difícil, non, a pertenza. Se queres conservar a parte pensante e a das túas ideas e ser fiel a ti e ter unha ética de vida que concorde, non? Pois como estas persoas que acabaron exiliadas, eu teño por aí un vídeo onde falo do exilio emocional, e que é unha realidade. É un exilio emocional, e nese exilio, como eu vivo, ou vivín, ou facerte soberana. Ou seja, ser a soberana, ser a xefaza de Estado da República Independente da túa mente. Sí. Eu creo que é moi poderoso nunha sociedade onde a pertenza é difícil. Se o pensas ben e cando o pos aí, e o pensas, dis, que máis dá? Alguén vai valorar isto, non? Alguén vai vir e dicirche, pois isto, leo o meu libro. Ou, pois eso, cóllete da man e di, pois veña, vamos ser libres xuntas. Vamos ser, pois esas soberanas e crear alianzas entre as repúblicas independentes da nosa mente. Sempre vai haber alguén. E isto vai pasar desde un punto de autenticidade, sendo ti. Isto pasa por amosarse. Isto que dixo eu. Entre estar en liña con todo, porque é como que tens que estar en liña con todo, estar en liña contigo, pois tomar a decisión de dicir en liña comigo. E que quede no camiño que teña que quedar. E ando. E aparecerán as persoas. E aparecerán, pois eso, incluso os círculos, e os lugares, asociacións, o que sexa, movementos, que valoren as soberanas, especie de ONG, soberanas da túa mente sin sentido, en realidade, que pode carecer de todo o sentido para a xente adaptada, que abraza todo, o discurso único e todo isto, está correcto porque son libres, é como a paradoxa, é que eres libre de ser escrava do sistema do pensamento común. E de autoescravizarte. Eres libre de autoescravizarte, porque a escravitude desta etapa histórica é precisamente unha escravitude que invoca a liberdade. Fago porque quero. Daquela, en certo modo, eres libre de escravizarte, mas a contradicción, ou podes elixir ser libre e ver que pasa. Estar en liña, esa coherencia entre o teu discurso, aqueles valores que ti verbalizas que che importan, e actuar acorde. E non é fácil, como a todo, hai dor, hai sufrimento, hai moitos momentos de contradicción interna, hai atravesar medo, o peor medo, ese medo á exclusión, á soidade, que é un medo á morte, e tes que facelo, claro, desde esa parte racional na que dis, a ver, morrer non vou morrer. Incluso, eu a veces teño pensado, a xente ten moi pouca memoria. Pasan os anos e podemos ver como se esquecen tantas cousas, incluso eventos moi potentes históricamente quedan case no esquecemento. Eu teño pensado moitas veces, se erro, que eu creo, ademais, ou seja,
que temos dereito a estar erradas. E que só sabemos se estamos erradas se o verbalizamos. Por exemplo, nunha idea. Só sabemos se estamos erradas nunha elección cando a facemos. Non é despois de pois moi ben non elexín, pois dá igual. Logo veñen eses traballos de aceptación, pero eu creo que sí. E pensaba, a ver, é que ás malas estou errada, nun futuro terei que dicir, pois estaba errada. Que eu xa sei que non teño a verdade absoluta en todo. Pero sí que eu creo e recomendo a todas as persoas que se poñan en liña consigo mesmos. É dicir, que poñas a razón e a emoción en equilibrio e que todo aquilo que verbalizas que para ti é importante que o materialices todo o tempo. Porque se non o materializas, ata que punto é importante? Podemos creer que é importante. Ata que punto hai verdade en ti? De ti para ti. Estar sendo honesta contigo cando dis que valoras a bondade, a xenerosidade, o compromiso social, pero logo non estás actuando, dicindo, non, esta é a miña verdade, eu valoro estas cousas e agora vou dicir, valoro isto e eu son esta persoa. Se é un traballo moi grande de honestidade. E honestidade contigo. De vivir dunha forma honesta. E falta moita honestidade na sociedade, comezando cada persoa por si, por esa falta de vivir en liña entre os discursos e os nosos actos. Sí.